Que sendo, con toda a probabilidade, unha das comarcas de Ourense na que aínda se mantén algo de actividade gandeira, fundamentalmente vinculada ca produción cárnica, aínda que tamén en menor intensidade, pero tamén de produción láctea, pero especialmente relevante na produción cárnica non só de vacún, onde existe, ademais, unha certa tradición nesa comarca. Tamén hai que decir que dentro do ámbito da transformación deses produtos procedentes da gandeiría cárnica, tamén na vila do Carballiño e no seu entorno existe algunha actividade de transformación deses produtos, o cal é un elemento importante tamén para a xeración de emprego, para engadirlle valor a ese produto, para que ese valor quede o máis vinculado posible ao territorio no que se produce esa carne e que se poida manter algo de actividade económica e actividade e dinamismo social nas comarcas do noso país. Carballiño tamén, por outro lado, é unha das vilas, das 6 primeiras vilas en número de poboación da provincia de Ourense e, polo tanto, o motor e tractor de toda a súa comarca, aínda que tamén é certo que o desenvolvemento económico e a vizosidade da economía e o dinamismo do Carballiño depende tamén de que as comarcas, perdón, de que os concellos das comarcas lles vaia ben, e para iso creemos que é moi relevante que se manteña a actividade gandeira. No Carballiño hai un matadoiro de titularidade municipal que viña prestando os seus servizos en réxime de concesión a unha asociación a través dos carniceiros que se agruparon para facerse cargo da concesión do matadeiro do Carballiño, e isto foi así até o mes de setembro de 2012, no que houbo que pechar as instalacións do matadoiro como consecuencia dun incidente que se produciu cunha caldeira de auga por outras circunstancias que teñen que ver de incumprimento de determinadas condicións para adaptar as instalacións do matadeiro ás necesidades e aos requerimentos legais existentes actualmente, e, sobre todo, tamén outro dos motivos que precipitou ou condicionou ese peche foi que se descubriu naquel momento que xa estaba vencida o prazo de concesión administrativa e por parte do Concello non se establecía ningún tipo de garantía de permanencia da actividade, nin que esa actividade fose permanecer en mans das persoas que viñan ostentando esa concesión e, polo tanto, eso era un elemento que contribuía a inhibir a realización de investimentos por parte dos carniceiros que eran os que estaban ao cargo da xestión dese matadeiro municipal. Pois ben, desde setembro de 2012, en que pechou este matadeiro, as consecuencias directas e inmediatas foron a perda dos postos de traballos directos das persoas que desenvolvían a súa actividade en dito matadeiro, 8 concretamente, e tamén houbo unha afectación, por suposto, ao conxunto dos carniceiros, das carnicerías do Carballiño, das 23 persoas vinculadas co sector da carne que formaban parte da empresa que xestionaba o matadeiro, pero tamén as outras 46 carnicerías que existen na totalidade do concello, perdón, da comarca do Carballiño, así como tamén o resto da cidadanía que facía uso desas instalacións para o sacrificio nas debidas condicións hixiénico-sanitarias de animais para o seu uso particular. Hai que decir que desde setembro do ano 2012, tanto as persoas que se adican a título profesional a esta cuestión, carnicerías, industrias de transformación, etc., como os particulares, teñen que desplazarse a Ourense para poder realizar o sacrificio do seu gando, o cal pois é un encarecemento, non cabe ningunha dúbida, tanto para os particulares, pero sobre todo un encarecemento que lle obriga a
incrementar os prezos e, polo tanto, a imputar ese transporte, ese desplazamento aos prezos e, polo tanto, a perder certa competitividade ás persoas que se dedican profesionalmente a esta cuestión. Por iso, desde o Grupo Parlamentar do Bloque Nacionalista Galego, creemos que é absolutamente prioritario que se proceda á reapertura da actividade desta instalación no Concello do Carballiño. Creemos que é elemental para o sector primario, para o sector da transformación e tamén, por suposto, para as persoas que poderían recuperar o seu posto de traballo se se reiniciase a actividade. Sabemos que o matadeiro é de titularidade municipal. Tamén é certo que, ademais, cada vez máis, coas modificacións legais que se teñen producido nese ámbito, é dubidosa a competencia municipal para este tipo de actividades. Pero, polo tanto, nos creemos que hai que trascender estas cuestións de índole estrictamente burocráticas e que as distintas administracións, ademais, iso é algo no que insiste moito o Goberno da Xunta de Galiza, polo menos na súa verbalización, a necesidade de colaboración entre as distintas administracións, e creemos, desde o Grupo Parlamentar do Bloque Nacionalista Galego, que é imprescindible que neste caso se produza esa colaboración entre a Xunta de Galiza, que tamén, por suposto, ten competencias que teñen que ver con esta cuestión, non só en materia de sanidade, sino tamén en materia de desenvolvemento rural, porque eu creo que seguramente ningunha das persoas que estamos aquí poderemos non ser conscientes de que este matadoiro, de alguna forma, sí que contribúe ao desenvolvemento da economía rural, ao desenvolvemento do sector primario e, polo tanto, ao desenvolvemento da actividade nesa comarca. Polo tanto, creemos que se debe buscar un encaixe, e creo que hai múltiples posibles dentro dos diferentes programas de actuación da Consellería do Medio Rural para buscar a fórmula de colaboración co Concello do Carballiño para darlle unha solución o máis pronto posible a esta situación, porque hai que decir que nestes 2 anos e medio desde o peche do matadoiro producíronse diversos vericuetos no Concello do Carballiño que foron retrasando, a pesar de reiterados anuncios de reapertura, a reapertura destas instalacións. Primeiro, no ano 2013, o Concello, a través do seu alcalde, exteriorizou a intención de adxudicalo directamente, sin ningún tipo de concurso ni ningún tipo de procedimento legal, o clúster da carne de Galiza a través da sinatura dun convenio. Supoñemos que, a vista de que iso podería comportar certos problemas de índole legal, decidiron posteriormente, no ano 2014, sacar a concurso a concesión da xestión do matadeiro, cal, por certo, aínda non se produciu a día de hoxe. E tamén hai outro elemento que creemos que se debe ter en conta á hora de iniciar este proceso para buscar unha saída a esta cuestión, a reapertura do matadoiro, que é que os traballadores, os ex-traballadores do matadoiro, xunto cun grupo tamén de carniceiros do Carballiño, manifestaron a súa vontade ou a súa intención de constituirse en cooperativa ou en algunha outra fórmula que llo permita legalmente, para tamén poder optar, no caso de que se someta a concurso público, a xestión deste matadeiro. Creemos, polo tanto, en definitiva, para resumir, que se dan as circunstancias e hai a vontade por parte do sector de colaborar na reapertura e no mantemento destas instalacións e, polo tanto, do funcionamento do matadeiro. Parece que hai tamén un certo consenso no Carballiño en que este é un elemento importante para dinamizar determinado sector económico e que, polo tanto, hai que recuperalo. E o único que falta, desde o noso punto de vista, e que é o que pretendemos subsanar con esta iniciativa, é que entre as distintas administracións que dunha forma ou outra teñen algún tipo de competencia nesta materia, se establezan os mecanismos de colaboración entre a Xunta e o Concello para elaborar
un proxecto para digamos, acordar os termos de colaboración e de participación de cada unha das administracións nese proxecto, incluso os investimentos necesarios e achegar os recursos necesarios para poder reabrir o matadeiro e tamén que se conciba isto como un elemento de dinamización económica e, polo tanto, tamén que se teña en conta os carniceiros, que se teña en conta as pequenas industrias de transformación que existen no Carballiño e tamén o sector primario á hora de poñer en marcha este proxecto de forma que contribúa efectivamente ao seu obxectivo. Máis nada e moitas gracias. Posicionamento dos grupos por parte da que ten a palabra Antón Sánchez. Si nos apoiamos esta demanda polos argumentos que se diron, non só polos traballadores que quedaron sin emprego despois do peche,